Estamos aquí para pôr de manifesto o nosso total rexeitamento a unha reforma da Constitución que é profundamente antisocial e profundamente antidemocrática. A verdadeira reforma da Constitución que habría que facer, que nos apoyaríamos e reivindicamos, é aquela que recoñeza o carácter plurinacional do Estado español e o dereito da autodeterminación das nacións que formamos parte do mesmo. Estamos ante unha reforma que, igual que a reforma laboral, a reforma das pensións, a reforma da negociación colectiva, teñen un fondo contido ideolóxico. Non son reformas de carácter técnico, como pretenden convencernos. Teñen un fondo contido ideolóxico que é fortalecer moito máis aínda o poder da oligarquía financiera e afondar máis neste modelo de capitalismo neoliberal. Esta reforma da Constitución, apoiada, promovida polo Partido Popular e o PSOE, pretende, a través de elevar á Constitución o principio de déficit cero, impor algo moito máis importante que o dogma neoliberal de debilitar o Estado, de que o Estado non teña capacidade para intervir nas políticas económicas e sociais e as mesmas queden mans do capital privado para o seu beneficio. E ao mesmo tempo garantirlle tamén a banca, a ese capital privado, que van ser os primeiros en cobrar os préstamos ao Estado e os xuros. Cómpre decir que o Estado español ten que pagar durante o ano 2011 só de intereses pola débeda pública máis de 27 mil millóns de euros. Ese é o que se lle pretende garantir con este tipo de reformas á banca, que van ter garantido que van a cobrar. Este é, ademais, unha reforma baseada na mentira. Non é certo, como din, de que non vai ter unha aplicación inmediata, de que non vai ser de aplicación ata o ano 2020. Xa está sendo de aplicación. Non hai máis que ver os orzamentos que se presentaron, os do ano 2011, pero mesmo os que van vir para o ano 2012, tanto nas comunidades autónomas, no Estado, e, por suposto, aquí na nosa nación, tamén en Galiza, que levan xa consigo eses orzamentos uns recortes moi importantes en todo o que ten que ver co investimento público, recortes en servicios básicos, como o ensino, a sanidade, nos sistemas sociais de protección pública. Aí está habendo xa recortes, polo tanto, está habendo xa unha aplicación práctica no día de hoxe do que é o sentido desta reforma que leva á Constitución. Pero a maiores é mentira tamén o que se nos di e quen a promove o sabe perfectamente de que con este tipo de reformas o que se pretende é calmar os mercados na súa política de especular ca débeda pública. Os especuladores son eso, especuladores. Polo tanto, tanto a banca como os fondos de investimento o que buscan é obter o maior beneficio posible no menor tempo posible. Polo tanto, non lles chega con este tipo de reformas. É máis, desde que xa se coñece que está aprobada esta reforma no Parlamento Español, tense incrementado a prima de risco. Non hai máis que ver o que está pasando mesmo con países que están baixo algo que lle chaman curiosamente rescate, que siguen pagando uns enormes xuros polo que é a súa débeda pública. Hai que decir, ademais, que nin o Banco Central Europeo, nin a Unión Europea, nin os gobernos europeos e, por lo tanto, tampouco o goberno español
teñen interés ningún en acabar ca débeda pública. A débeda pública está sendo utilizada precisamente para que a banca siga obtendo enormes marxes de beneficios, para recapitalizarse, para repartir dividendos entre os seus accionistas. Primeiro, no primeiro momento da crisis, recurriron a rescatar o sistema financiero pasándolle directamente fondos públicos. Hoxe utilizan a débeda pública para estar a facer o mesmo. Polo tanto, se non se acaba ca especulación da débeda pública, é porque non lle interesa aos gobernos europeos nin ao Banco Central Europeo, porque están gobernando ao servicio da banca e dos especuladores. É importante tamén que se saiba que si hai outros mecanismos para combater o déficit público. A política de recortar, de combater o déficit público, pola vía de recortar o gasto público, esa é a política da dereita a que se sumou a socialdemocracia europea. Pero hai outras alternativas máis beneficiosas para o que é os intereses da maioría social. Pero esas alternativas pasan por facer unha política realmente de ingresos para o Estado, non de recortes do gasto, sino de incrementar os ingresos. Pero iso implica facer outra política fiscal diferente, implica subirlle os impostos ás grandes fortunas, implica rematar cos paraísos fiscais, implica combater o fraude fiscal, implica meterse cos ricos, cos amigos do poder, cas oligarquías financieras, e ese é o que non queren. Por eso fan esta política, que é moito máis fácil que perxudicar e atacar os intereses da maioría social. Compañeiros e compañeiras, é moi difícil, efectivamente, que esta reforma non vai adiante. Está aprobada no Congreso, no Senado. O que pretendíamos as organizacións sociais, as forzas políticas de esquerda, o nacionalismo galego, é que houbera realmente un referéndum que se permitira ao povo coñecer realmente o alcance desta reforma. Eso non foi posible. Non foi posible porque non conseguimos que houbera un número suficiente de congresistas ou de senadores para solicitar ese referéndum. Non vamos poder parar, efectivamente, que esta reforma colla corpo no texto constitucional. Pero sí podemos facer outras cousas, e é impedir que se aplique na práctica, é impedir que esta política de recortes do gasto público, de deterioro dos servicios sociais, do sistema público de protección vaya adiante. E temos que impedir algo que é fundamental e que ten moito que ver co fondo desta reforma. Pretenden convencernos de que estas son as únicas políticas posíveis. Pretende convencernos o poder nunha campaña sistemática a través dos medios de comunicación que o modelo de capitalismo neoliberal é o único posible. Pretenden xenerar en nós conformismo, desmobilización. E a iso hai que responder co traballo, co concienciación e precisamente con moita mobilización. Si hai alternativas. E aquí, na convocatoria deste acto, todas as organizacións que facemos plantexamos outro tipo de alternativas. Si se poden facer outras políticas económicas, sociais, laborais, medioambientais, que sean claramente favorables aos intereses da maioría social. Si é posible facer outras políticas, afortunadamente. A xente de esquerdas, as clases populares, a clase traballadora, non podemos aceptar
Che unico modello economico possibile è este? Un modello ingiusto, un modello insolidario, un modello antidemocratico, un modello a servizio e dirigito por speculadores e por delincuentes de guante blanco. Este non può essere un modello che nos deamos por bom. Hai altre alternative. E os trabajadores e as trabajadoras sabemolo. O povo sabe che hai altre alternative, però temos che pelexalas. Hai che conquistar altro modello economico e social mais xusto, mais solidario, donde se garante un reparto igualitario da riqueza, donde se garanten dereitos básicos á poboación, como é o dereito do ensino, da saúde, das pensións, da vivenda, da enerxía. Dereitos que este modelo non nos garante e que hai outros modelos alternativos que sí poden garantilo. Eses son os modelos polos que temos que pelexar, polos que temos que conquistar, porque na conquista deses modelos está o noso futuro como clase e como povo. Nada máis, compañeiros e compañeiras, adiante, a loita continúa e non deixemos que maten a nosa esperanza de conseguir unha sociedade moito máis xusta e solidaria.